Hola, soy Diego, soy de Coruña y vengo retornado de Perú. Pues me marché a finales del 2019, fui con una bolsa del Instituto Gallego de Promoción Exterior, el IGAPE, para realizar allí prácticas de comercio exterior. Revisando las redes sociales encontré por Facebook un anuncio de las becas BEME. Entré en la página web y la solicité directamente. La verdad es que parecía que estaba hecha para mí porque no me costó mucho rellenarla y si en el caso de que tuviese alguna duda contactaba con BEME a cualquier hora, ya siendo en horario peruano o en horario de España, ellos me respondían. Entonces volví y la verdad que bastante bien. Pues la verdad es que el regreso bastante mejor de lo que esperaba, porque no es lo mismo regresar sin nada que regresar apoyado por la beca, con un sustento económico, realizando también un máster, ya sea a través de las prácticas que tienes que hacer en el máster o a través de las oficinas de la BEME que hay en todas las provincias de Galicia. Ellos ofrecen asesoramiento, les puedes preguntar o a través de llamada, a través de correo, y ellos te van comentando, te van asesorando para el futuro laboral. Sí, la recomendaría sin ningún tipo de duda. Creo que son accesibles, hay una comunicación muy fluida con los organizadores de la beca. Creo que es una oportunidad que no muchas comunidades autónomas dan para retornar a tu tierra. Volvería a tomar la decisión de venirme sin duda alguna. Sí es cierto que yo allí pues, tenía un buen puesto de trabajo, unas buenas condiciones, pero se echaba mucho de menos Galicia, la familia, los amigos. Con esta beca pues me lo pusieron en bandeja. Ola, que tal? Benvidas e benvidos un día máis a este curso de Lingua e Cultura Galegas. Estamos xa na sesión 15 e, aínda que sei que xa sodes unhas expertas e uns expertos en descargar os materiais que tedes a vosa disposición na Aula Galicia Aberta, lembrovos que tedes tamén os materiais correspondentes á sesión de hoxe ali dispoñibles para a súa descarga. Hoxe, ademais, é un día especial porque é 23 de abril, Día Internacional do Libro, e esta data lévase celebrando dende o ano 1995, cando se decidiu que se ia celebrar o Día Internacional do Libro nesta data, precisamente porque foi hoxe cando morreron 3 escritores moi famosos e moi importantes para a historia das letras. Falamos, como seguro que xa sabedes, de Miguel de Cervantes, que aínda que morreu o día 22, enterrouse o día seguinte, o 23, William Shakespeare e Garcilaso de la Vega. Polo tanto, hoxe, e con motivo do Día do Libro, Día Internacional do Libro, temos con nós a unha persoa que vos presentarei nuns intres, porque antes, como sabedes que xa ven sendo habitual, dareivos algunha información sobre a gramática e ortografía galega que tamén tedes nos vosos materiais descargables. Neste caso, e para non roubarvos máis tempo da conversa con a nosa convidada de hoxe, imos vos falar de como expresar coordinación en galego. Sei que é unha das preguntas que ás veces xorde nas nosas conversas, nas segundas horas do coloquio, entón decidimos que sería un bo tema para traer hoxe. A coordinación en galego pode expresarse de diferentes formas. A máis común, a que seguro que máis controlades e que máis utilizades no voso día a día, sería a coordinación copulativa. E esa realízase a través das partículas ou das palabras e máis ou nin. E neste caso, calquera destas tres, ou máis ou nin, este lembrade que non leva acento, empréganse sempre para sumar ou para engadir información. A información pode ser en grao positivo, como é no caso das dúas primeiras partículas, e en grao negativo, é dicir, como algo que se engade pero que non é positivo, que sería o caso de nin. Para mostra un botón, así que aquí van 3 exemplos. O primeiro deles sería María fixera un grao e despois estudou un máster. O segundo exemplo podería ser cando chegue fixen a compra e máis preparei a cea. E o último sería non dormiches nin descansaches ben en toda a semana.
Outro tipo de coordinación sería a coordinación adversativa que se realiza con pero, máis ou porén. Lembradevos de novo que este máis adversativo, xa temos falado del nalgúnha sesión anterior e, polo tanto, non leva acento. Neste caso, as adversativas que fan? Que se realiza con esta coordinación adversativa? Pois introdúcese unha idea que contrasta con unha idea anterior, con unha idea da que se falou anteriormente. Deste xeito, esta coordinación, adversativa o que fai é restringir ou negar o significado do que estamos a falar. Exemplos: Celso caeme ben, pero non o vou invitar á miña festa. Ou traballa moito, mais nunca ten un peso. Ou, a última que vos traemos, estudou magisterio, porén nunca o exerceu. É dicir, que se dedica neste momento a outra cousa. As tres últimas formas de coordinación en galego serían as disxuntivas, as distributivas e as explicativas, e digamos que igual son as menos comuns ou as menos comuns na vosa utilización diaria. Con todo, cando falamos de coordinación disxuntiva, empregamos sobre todo a palabra ou. Neste caso, expresamos opcións entre as que se pode escoller unhas alternativas e temos un exemplo como imos ao cine ou vemos un filme na casa. As distributivas serían as que utilizamos con ora, ora ben ou ben directamente e o que fan é expoñer accións alternativas, pero non se exclúen unhas das outras. Exemplo: ora fala ben das amigas, ora non as quere ver. Se tedes dúbidas con esta, que igual é a que menos vos soa, aproveitade e escribideo no chat. E por último temos a coordinación explicativa, que é a que se realiza a través das palabras é dicir, ou sexa, ou isto é. Esta seguro que é a que máis se parece á coordinación explicativa das vosas linguas primeiras e seguramente tamén sabedes que se emprega para explicar ou aclarar significados dunha proposición primeira, dunha primeira parte da frase. Un exemplo: din que é un forasteiro, ou sexa, que non é daqui. Todos estes apuntamentos teóricos tedelos no material descargable para a sesión de hoxe, igual que tedes tamén unhas maravillosas táboas sobre indefinidos, sobre pronomes indefinidos, formas indefinidas, No caso dos indefinidos, en estas tres táboas distribúense en indefinidos propiamente ditos e os seus exemplos. Cando falamos de indefinidos, pois falamos, por exemplo, de un, unha, algún, algunha, algúns, algunhas, etc., as súas variantes de número e de xénero. Tedes exemplos tamén para a súa utilización e tamén tedes nas outras dúas táboas das que vos falo, tedes as formas contraídas, que sei que o tema das contraccións é algo que tamén vos crea sempre moita curiosidade. Polo tanto, non perdades a ocasión de pasar pola páxina de Aula Galicia Aberta a descargar o material e botarlle un ollo, unha ollada a estas táboas da que vos falo para aprender a usar aínda mellor os indefinidos e as súas contraccións. Ben, como vos dixen ao comezo desta sesión, hoxe, para celebrar este Día Internacional do Libro, temos con nós a unha convidada moi especial que se chama Rosalía Morlán. Rosalía é unha escritora galega que agora nos contará máis pormenores da súa profesión e da súa vida, que alén de escribir tamén se dedica ao mundo da enfermería, tamén ten dobre traballo. Rosalía escribe, se non me equivoco, dende moi cativa, dende que é moi nova, e dentro de todas as súas obras podemos destacar algunhas que a min me chamaron máis, se queredes. Cando a avó escoceu o meu nome, que é unha obra destinada a un público infantil, do que tamén falaremos hoxe. Temos outra como A coitada lúa ou Estrelas de azucre. Dentro da súa produción literaria hai moitas outras obras que seguro que ela ten a ben falarnos e, sen máis, aquí vola presento. Estamos encantadas, Rosalía, de que esteas esta tarde con nós e agardamos que teñas ganas de contarnos moito non só sobre a túa produción literaria, sobre poesía, senón tamén de intercambiar unha conversa agradable nesta segunda parte coas persoas que nos escoitan do outro lado. Que tal estás? Pois eu encantada de que se me invitara a participar aquí neste foro, estar aquí pois con todos vós, non? Seguro que vai ser moi agradable e podremos compartir pois incluso experiencias, non?
eu, pois, no mundo da poesía, a verdade é que estuvo sempre en min, pero non foi hasta xa certa idade cando bueno, se veu reflexado en libros publicados, non? Pero dende pequeniña eu nací nunha aldea de 5 casiñas, alá Vilariño en Trazo, unha aldea como outras moitas da nosa Galiza que onde a xente emigrou, non? Tiveron que marchar. Meu pai eran 9 irmás e irmáns e marcharon pois 8, quedou el solo e acabou depois indo para Santiago, non? Entón, pois, bueno, criei-me ali os 6 primeiros anos e sí que me marcou moito, non? Eu creo que cando levas ese non sei como chamarlle, non sei, Neira Vilas dicía, o gran Neira Vilas decía ou se ten ou non se ten. E se se ten, pois hai que desenvolvelo. Entón, pois, non sei se eu teño, por sorte tuve moita relación con ele e animábame moito a escribir porque, curiosamente, eu sempre viví no mundo das ciencias e, de feito, son enfermeira e aunque agora estou de supervisora de tarde e noite no hospital. Entón, bueno, pois, compaxino o mundo da sanidade co mundo das letras. É verdade que teñen máis en común do que nos parece, porque se a poesía é un arte, facer enfermería, e eu tamén vos podo convencer, se non estades convencidos de que é tamén un arte. Pois estou segura de que así é, Rosalía. Moitas grazas tamén polo teu esforzo de estar esta tarde aquí con nós. E quería entón, en relación a isto que comentabas, de como marcou a túa infancia estes anos en Vilariño, despois a túa posterior marcha cara a Santiago, e todos estes contactos que nos falabas que tiveches con Neira Vilas, e esta tan importante que dicías de ou se ten ou non se ten, queríache preguntar se un poeta ou unha poeta, como é o teu caso, nace ou faise? Ti que crees? E é un tema que seguramente se debateu moito e non se chegou a un consenso, non? Porque habrá quen pensa que o poeta nace e habrá quen pensa que o poeta faise. Eu, polo que levo visto, polo que levo vivido, a min pareceme que fan falla as dúas cousas, non? Un poeta, eu creo que si nace, eu creo que ese don, digamos, chamémoslle don, chamémoslle talento, chamémoslle o que queiramos, eu creo que se nace, igual que se nace para a pintura ou para a música, non? Entón, unha vez que se ten, tamén é verdade que si contelo solo non é suficiente. Entón, hai que prepararse e hai que formarse e hai que desenvolvelo para que sexa algo productivo realmente, non? Pero posiblemente, eu creo que alguén, que calquera, pode escribir poesía sabendo a técnica, coñecendo o vocabulario, tendo unha gran preparación e dominando a linguaxe, pois fará poesía. O mellor, se falamos de autenticidade, quizáis aí nos falte a autenticidade e o sentimento, dentro do meu punto humilde de vista, non? Pero creo que si fai falta esa autenticidade e esa sensibilidade e ese sentimento que se reflexa na poesía, realmente no poeta que nace poeta, vive poeta e morre poeta. Pois fíxate que é moi bonito isto que dis, entón, aínda que me gustaría despois seguir profundando nesto que nos acabas de introducir, non só sobre o traballo, non, que hai que levar a cabo aínda que sexa un don que nace contigo, non? Como debemos desenvolver pois estas características que ás veces nos veñen dadas para diferentes cousas. Gustaríame seguir tirando deste fío, pero antes quero facerche outra pregunta que en relación a se o poeta ou a poeta nace ou se fai, e que xa nos dixeches que é unha pregunta así sen solución, se queredes, en que momento para ti nacería un poeta? En que momento, cal sería o momento, o punto de inflexión, se queres? Fundamentais. E esas palabras poderían ser asombro e necesidade. Asombro, que sería esa capacidade de asombro para ver de xeito distinto as cousas. Vou poñer un exemplo. Eu criei-me na aldea, en Vilariño, e ali de noite acórdame de estar esfollando millo ca familia na eira, e
chamábame a atención, sempre me sentín paixón pola lúa, pero vi esa lúa chea, grande, esa lúa, me quedaba pasmada mirando para ela, extrañábame cos demais, non lles chamara a atención. E a mí, eso asombrábame, posiblemente a semente do poeta este aí, na capacidade de asombro de certas cousas, non? Pois do recendo da erva mollada, desas mañás con néboa ou con xeada, ou posiblemente aí. E despois, a segunda parte, primeiro é o asombro, despois é a necesidade de transmitilo. Chega un momento en que sí precisas transmitir eso. Entón, eu creo que esas dúas cousas, e eu pensando a veces de por que empecé a escribir, porque ademais eu non medrei, por desgraza, entre libros, porque vin con 6 anos para Santiago, nunhas condicións pobres, sin medios, bueno, foron anos duros como foi para moita xente, non? Non había libros na casa, non medrei con libros, non medrei en contacto coa poesía. Entón, por que eu fixen o primer poema aos 11 anos no colexio, non? Pero, pois, bueno, pois porque creo que eses 6 anos que vivín na aldea, de que me enchoupei de todo iso, que a min chamábame, era moi pequerrecha, chamábame a atención moitas cousas que agora paro a pensar, non? E esa lúa que xa me fascinaba daquela, e que co paso do tempo converteuse, posiblemente grazas a ese asombro, en un libro titulado A coitada lúa, que fala de moitas cousas da aldea. Exacto, de eso poderemos falar despois se queres, pero claro, esas referencias ao campo, non? A esta primeira infancia da que nos estás falando, sí que as podedes ver, anímovos as persoas que estades escoitándonos, sí que as podedes ver, penso, tal e como di tamén a súa autora, nesa obra A coitada lúa. Anotade, porque así tedes tamén referencias para lles botar un ollo. Entón, deste asombro, desta necesidade, digamos que máis que foi a eclosión, non? Desa Rosalía poeta, que nos dixeches ademais que eu dixen, comezou a escribir moi nova, pero 11 anos é ser moi nova, non? Sobre todo para alguén que me parece moi destacable, que non tiña contacto, como ti dixeches, coa poesía como tal, non? Que polas condicións das familias e da época na que che tocou vivir, pois non tiñas acceso aos libros como poderían ter ao mellor outros estratos sociais, non? Isto é así. Entón, aínda resulta máis chamativo ou máis importante, non? Destacar esta túa faceta de poeta. Entón, seguindo con isto, un pouco enlazando co que che dicía anteriormente, que foi cando nos falabas de que podes nacer con un don, pero se non o traballas, non? Se non o cultivas, pois non che vai servir de absolutamente nada. Hai que desenvolvelo. Dicíasnos antes. E dixéchesnos que, ademais, alguén calquera que pode escribir poesía, pero que se necesita de autenticidade. Creo que é a palabra que empregaches anteriormente. De onde crees que sae esta autenticidade? Como crees que se transmite esta autenticidade necesaria para a creación poética da que nos falabas antes? Pois eu penso que é escribindo ca alma e co corazón. Cando sintes o que escribes, pode a mellor non ser moi técnico, pode a mellor que non este depurado ao 100%, pero cando se chega, se eres quen de chegar á xente, esa é porque é auténtico, sabes? Entón eu creo que a poesía, a verdade é que son sentimentos, non? Sentimentos plasmados nun papel, non? Entón, eu así a vexo. Eu creo que se o faz dese xeito, que sí que chegas e vamos. Pois quedámonos con iso, que ademais que se nota que és poeta, porque che quedan as cousas, todo o que dis che queda moi bonito. Hai que saber transmitir a cotidianidade tamén deste xeito tan maravilloso, así que tamén pois moitas grazas por transmitírnoslo así, porque nos estás facendo, penso, desfrutar moito co teu relato.
Neste curso, xa na primeira sesión, tivemos así unha pequena introdución tamén á poesía da man de Yolanda Castaño, e tamén nos fixadevos que as persoas que estivestedes aquí seguindo esa sesión, seguro que vos soa algunha das cousas das que nos está a falar tamén Rosalía. Fixadevos que compartides moitos puntos, non? Sobre todo nesta necesidade de comunicar, como nos dicías ti, dende ou coa alma e o corazón, e que esa sería a forma na que ti pensas que se pode chegar ao público. E dicíasnos que a poesía son sentimentos. Que é para ti a poesía? Son sentimentos, algo máis? Como a definirías? Para min a poesía son sentimentos, pero é unha necesidade. Ahora seríame moi difícil. E a veces tamén medito, vou así a veces a algún colexio, e pregúntanme e se te tes que elixir entre ser enfermeira ou ser poeta, con que quedas? Claro, digo, non me poñades nesa tesitura, porque son as dúas paixóns da miña vida, non? Pero seríame moi difícil. Para min a poesía acompáñame, porque, mira, teño a sorte de vivir claro, en Compostela. Teño que presumir de cidade, tens que permitirmo, non? A nosa Compostela eterna e máxica, non? Camiñar por Compostela, eu creo que se alguén quere saber o que é poesía, realmente a poesía ten que camiñar polas rúas de Compostela. Daí saiu o meu libro As rúas de Compostela. As rúas de Compostela naceu andando eu polas rúas de Compostela, naceu a pé de rúa. E se camiñas polas rúas de Compostela, a poesía búscate a ti. Eu non teño que facer ningún esforzo camiñando polas ruas de Compostela para que se achegue a min a poesía. Entón, a poesía é poñer a alma espida para que os demais lean o que escribiches. Pois, quedar os sentimentos aí en riba dun papel, sexan a veces alegrías, sexan a veces tristuras, sexan a veces reivindicacións, non? Eu son bastante positiva escribindo. Non se encontran moitas cousas negativas miñas, non? E iso que, como decía, os meus comezos foron moi duros, a marchar da aldea foi para mí moi duro, e o meu kilómetro cero, digo, empezou en Santiago. Un día con 6 anos empezou a nosa vida partindo de cero, non? Con meus pais a desertar unha nena de 6 anos sin ter para onde ir e un billete de 100 pesetas na mão, non? E ese foi o meu kilómetro cero, pero tuve sorte, de todas formas, tuve sorte, posiblemente este hoxe falando aquí con vos e para vos, pois, porque tuve sorte, atopeime con moi boa xente sempre na vida, e a vida foi vindo con moito sacrificio, evidentemente, porque se non é polo colexio onde estudiei, era un colexio de monxas, meus pais non tiñan posibles, e eu era unha boa estudiante, e fun para o instituto daqui de Santiago, Rosalía de Castro, un instituto moi prestixioso, pero por unha beca tramitado por elas, porque elas tramitaron todo. Eu non chegaría nin a facer o bacharelato. O sea que si fun afortunada. E na poesía igual, sin haber escrito, bueno, como escrito algunha cousinha que me presentei, gañeina, eso que a deixei, a poesía era como algo meu, cosas que escribía que quedaban debaixo nun caixón guardados en caixas, porque pois tiña que tirar por a vida, tiña que facer outras cousas. Pero acabou saindo, a veces non o creo, incluso. A veces costame traballo crelo, sí, a verdade é que sí. Pero iso tamén forma parte, non, desa magnitude do que vives. En realidade é moi importante o que faz, tes unha obra moi importante, e non só iso, senón que és moi coñecida e moi necesaria tamén para as letras, non? En relación a isto que nos estabas a contar, nunca che custou, non, vou replantexar a pregunta, sempre ensinaches os teus textos poéticos, é dicir, dixeches a poesía era algo así para min, pero a xente sabía que escribías ou era algo que levabas en segredo, digamos? Sí, sabía moi pouca xente, de feito, cando levei o primer premio estaba traballando xa no hospital, ainda non era nin enfermeira, e saiu publicado, fora un premio de Hogueras de San Xoán en Coruña, e saíra no Correo Galego, e todos me dixeron, pero que premio che deron? Pero que é o que faz? Pero non, tardou sen saber moito, sí, tardou sen saber, eu escribía poesías así a algunha amiga e eso, pero eu non dicía que escribía. De feito, as cousas que me presentei, nunca dixen nada. É máis, este último libro que ti me falaches que é moi especial para min, Cando o bosque feu o meu nome, que a verdade que aí sí que creo que é o libro donde eu pois máis puxen, non?
E ese libro, cando me presentei, que xa faltaban 5 días para rematar as bases do concurso, tiña xa moitos poemas eu escritos porque eran as vivencias con meu pai, que padeceu Alzheimer 12 anos, non? E presentei-no e non lle dixen a ninguén que me presentaba. Na familia, nada, nadie sabía que eu me presentaba, pero bueno, é verdad que ahora sí son os libros coñecidos e eso, pero son bastante reservada para eso. Digamos que é algo tamén ás veces común, non? Como que a poesía é algo máis, bueno, como o proceso de escrita en xeral, igual é algo moi íntimo, non? Moi intimista, se queres, perdón, entón como que ás veces se queda así moi para as persoas que escriben, e fíxate que resulta moi chamativo que as túas persoas máis cercanas se enteraran pola prensa, non? Desta túa faceta maravillosa. En relación ao que falabas deste último libro, que tamén mencionamos ao principio, para que tomedes nota tamén, cando o avó esqueceu o meu nome. Neste que dixetes que o presentaches 5 días antes de que rematara o concurso, queríache preguntar polo teu propio proceso da escrita. Canto podes tardar en... Sei que esta pregunta ten moitos matices, pero canto se pode tardar en crear unha obra deste estilo? Mira, depende. Eu, o segundo libro Estrelas de Azucre, pois escribino nun verán. Eu escribo moito nas gardas do hospital, como teño que estar toda a noite e non estou a pé de cama do enfermo agora, sino que estou pendente do que acontece en todo o recinto hospitalario, claro. Entón, despois teño mellor horas mortas, ou mellor aí a partir das 2 da mañán, que se queda o hospital tranquilo, hasta as 5, se non me chaman, se me chaman, ao mellor podo solucionar por teléfono. Aí aproveito e eu é onde escribo moito. A máis, a min gustando moito a noite para escribir, non? Entón, eu recordo que Estrelas de Azucre escribino moi pronto, nese verán, pues, Estrelas de Azucre saliu nun mes, e, sin embargo, cando vos esqueceu o meu nome, nunca pensei que iba a ser libro. Foron poemas que me foron nacendo pola necesidade. Eu tiña tanta dor de ver a meu pai así, que escribín, de feito, pues, gañou o premio Esquí un poema sobre o Alzheimer, un poema para adultos, non? Pero eu escribín algún poema para adultos sobre o Alzheimer e eran tan tristes, tan duros, e tan fortes que dixen, no, teño que miralo desde os ollos dos nenos, e ademais é bo que os nenos poidan achegarse, saber o que é o Alzheimer, saber como tratar os avós, a xente maior. E entón, eu tiña a necesidade a veces e empecé por necesidade a escribir, pero con ollos de nena, non? Porque dentro dos ollos dos nenos todo é moito máis posible, non? Cos ollos dos nenos podo ir ata o Arco de Vella a buscar os recordos que o meu pai perdeu. Entón, conta un pouco a historia dunha neta que vive o avó, que coido o avó nos seus anos de Alzheimer, que ven sendo o avó meu pai e a neta eu, e aí saíronme os poemas. A mellor un día saía un, non volvía a escribir hasta dentro dun mes. Eses poemas naceron ao longo de posiblemente 3 anos, ou así, os últimos 3 anos, 2 anos de meu pai ou 3 anos. E despois, como vin que apareceu ese concurso, ademais, a primeira vez que se convocou, a primeira convocatoria de Simbad para o Alzheimer, eu recordo, decidí na última vez, por que non nos vou a presentar? Tiña bastantes, e, bueno, os suficientes para presentarlos, tampouco son moitos, é pequeniño, pero, e foron escritos, dende logo, todos e cada un deles, aí non hai unha palabra que non sexa sentida. Algún, de feito, rebatei no chorando. Hai un poema que se titula Da tua casa ata miña, que meu pai vivía en frente á miña casa, viña 20 veces á miña casa, viña iba, e ese poema, pois si acabei recordo que chorei, parei varias veces de facelo, porque choraba. Pero, sin embargo, non é un poemario triste, non, é esperanzador. Sí, é esperanzador, porque, porque eu creo que sí, que sempre hai que buscar a maneira, o outro punto, porque senón é moi difícil leválo, non? E aí axudoume moito a poesía a mí, non? Moito. Eso che iba a preguntarse, tamén era unha, que tal e como contas, non? Que se tamén era unha forma de... Unha terapia. Exacto, terapéutica de procesar todas esas emocións e sentimentos. Fixademos que para quen non, ou quen acabe de chegar, ou para quen non o saiba, este libro de Rosalía está premiado, este libro de Cando o avó esqueceu o meu nome, está premiado co Premio de Literatura Infantil Simbad para o recordo do Alzheimer. Así que se aínda non despertou, que non o creo, se aínda non despertou as vosas inquedanzas para ir para consultalo, anotadeo e facedeo
porque ademais é unha forma xenial de achegar, penso, procesos moi complexos e moi tristes tamén a un público máis diverso e variado, se queredes. Polo tanto, seguindo por esta liña que nos estás a marcar, Rosalía, como falaches de que en algún momento da túa traxectoria dixeches que as emocións que transmitías a través dos teus escritos eran tan fortes que se facían sentir pois que eran tan duras ou que o que escribías era tan duro que ao mellor se o mirabas dende a óptica dunha nena ou dos nenos en xeral, da infancia, se queredes, pois que igual era máis fácil de non só de proxectalo, senón tamén de procesalo. En nesta alusión necesaria, penso tamén a infancia, neste recoñecemento da mesma infancia na túa obra, quería preguntarche como achegar a poesía as nenas e os nenos. Como crees que se pode facer isto do mellor xeito posible? Para que un poema, eu penso que para que un poema lle chegue aos nenos ten que atrapalos e sorprendelos. A poesía é unha ferramenta fantástica para eles. Pasa que non podemos caer na ñoñería. Os nenos son super intelixentes. Hai que tratalos, efectivamente, como seres humanos intelixentes e con criterio propio, non? E eles son un público moi crítico, a min é que me enganchou moitísimo escribir para nenos. De feito, metíme no mundo da poesía para nenos e éncheme moito escribir para eles. Non son quen hora de parar, porque síntome moi cómoda e, ademais, son tan agradecidos. E si lles pode chegar, pero chegarlles e tendo en conta a diversidade, non? Poder chegar a todos os nenos, non? E chegar, pois, con palabras rítmicas, posiblemente, hai que ter en conta o ritmo, palabras que soen ben, que eles poidan ao mesmo tempo xogar con elas, poidan dibuixar os poemas, que poden facer con unha poesía, poden facer miles de cousas, poden cantala, poden lela, recitala, poden dibuixala, pintala, poden facer cantidade de cousas con eles. Entón, hai que chegarlle, pero hai que saber, non é, a veces, da verdade que a min dicía Moneira Vilas, dicía que era super complicado cando foi da coitada lúa e despois de Estrelas de Azucre e dicíame, pídoche que tes que seguir por aí porque non é fácil, é moi difícil escribir para nenos, dicíame el, dificilísimo, a xente igual pensa que é moi fácil escribir para nenos porque é unha linguaxe moito máis sinxela, pero precisamente por iso hai moita xente que cae, pois eso, na ñoñería, moito diminutivo e os nenos son moi listos e a veces hai que buscar o tema axeitado para poder chegarlles. Non é fácil, non é fácil, pero si se pode chegar a eles e son tan agradecidos e disfrutan tanto ca poesía. Eu vou a moitos coles e a verdade é que veño encantada, sempre veño cas pilas cargadas porque son tan agradecidos. Si, de verdade, outro día estiven aínda no colexio do Foxo, da Estrada, e falaron precisamente do Alzheimer. Chamou a atención porque, dicíalles eu, hai un poema a última parte do meu libro, que consta así como de 3 partes, e fala das armas con que se pode vencer o Alzheimer, non? Dicíalle, con que arma vos parece que podemos vencer o Alzheimer? Porque o Alzheimer é un monstro, non deixa de ser un monstro que come as lembranzas, os recordos, pouquinho a pouco, dos avós. Como podemos vencelo? E unha nena pequerrechiña levantou a mão e dixo, con amor. E quedei sorprendida, os mesmos profes quedaron sorprendidos e entraronme o tema, eles os profes dicían que estaban un pouco sorprendidos de como entraron o tema do Alzheimer, como o entenderon e como tivemos a verdade aí unha conexión fantástica, foi moi bonito. Fíxate que tamén me parece a mí moi importante, moi bonito o que contas. Estaba tomando notas para non perder este fío, pero que é necesario tamén escribir para un público infantil dende esta perspectiva de consideralos, non? Que ás veces, cando vemos obras de literatura infantil ou obras para público infantil, para a infancia, parece que están feitas dende unha perspectiva tan adultocentrista que esquece por completo as capacidades dos momentos vitais que vivimos na infancia, que ao final pasa por estes, por infantilizalos aínda máis ou por non darlles as capacidades, presupoñerlles, as capacidades que sí que teñen. Entón, creo que escribir desde esta perspectiva da que ti falas e traer temas complicados, pero
vivencias obrigatorias e que seguro que tamén teñen na casa, como pode ser o Alzheimer, como pode ser a morte, como pode ser o acoso escolar, se queres, calquera outro tema tabú polo que os nenos e as nenas pasan, pero que non teñen materiais para elas e para eles axeitados, a min pareceme unha necesidade necesarísima. Non me saía outra palabra co que comparalo. Tiña máis cousas por aquí, así que eu agradezoche tamén desde aquí que non esqueceras a infancia, que te sintas aí tamén cómoda facendo e creando materiais para esta etapa da vida, porque parece que nos esquecemos por completo do que ti precisamente dicías, son persoas moi intelixentes, son persoas que están nun proceso vital de aprender e de adquirir funcións e coñecementos no que nunca máis estaremos, é dicir, a infancia é un momento no que máis cousas aprendemos, no que máis plasticidade cerebral temos e, polo tanto, no que mellor podemos adquirir todas as cousas todos os inputs que chegan a nós. Así que ben que te sintas cómoda aquí e que sexa por moito tempo, que sigas facendo o teu labor moito tempo. E xa que nos falas de infancia, de levarlles temas pois máis controvertidos e da túa comodidade coa propia infancia, quería preguntarche, cales crees que son os beneficios, cales consideras que son os beneficios da poesía infantil nesta etapa da vida? Bueno, pois, mira, é fundamental, sabes? É fundamental. Eles mesmos acaban, nun colexo, chegarmos á conclusión, chama moita atención, de que a poesía, pois, que era como a música das palabras, parece fermosísimo, non? Pero é unha gran ferramenta para, mira, estimulalles o aprendizaxe, melloralles o vocabulario, favorecelle a memoria, con a poesía poden usar palabras novas, fomentalles a creatividade, vamos a ver, máis cousas, a imaginación, o desenrolo emocional, beneficialles a sensibilidade, bueno, van a coñecer cantidade de palabras, van a xogar con elas, bueno, eu creo que un mundo de posibilidades lles abre, a poesía abre as portas a un mundo realmente fermoso, e gustalles a eles, e gustalles, porque eu nunha ocasión fixen un poema, leveino sin rematar, e dixenlles que ahora tiñan que rematar eles, non? Bueno, que aí saiu, bueno, que aí saiu futuros poetas, auténticos poetas, non? Entón, sí que lles gusta, si somos quen de enganchalos, si somos quen de chegar a eles, e posiblemente hai que chegar a eles da maneira máis natural, chegar a eles como son eles e como somos nós, pero dun xeito natural, cercano e bueno, poñéndonos ao seu nivel, non? Sí, eu supoño que ese é o camiño. Eu non teño moita experiencia traballando con nenas e con nenos tan pequeniños, a verdade, pero sí que as pequenos contactos que teño neste sentido, sí que tamén coincido contigo, que penso que moitas veces están moi infravaloradas as súas capacidades cognitivas, esencialmente, e que unha vez os valoramos e non é que rebaixemos as expectativas, senón que rebaixamos a forma na que nos comunicamos, se queres, comunicándonos no seu idioma, non? Nas súas formas, pois sí que podemos acceder a un mundo de posibilidades. E claro que un poema creado por estas nenas e nenos das que nos falabas non vai ser un poema de Rosalía Morlán, evidentemente, pero hai que valorar as producións literarias segundo a franxa etaria tamén na que se producen. Así que por que non ia ser un poema maravilloso, non? Este do que nos falabas ti. Dixéchesnos antes, ademais, que cando ás veces vas aos coles preguntanche que prefires ser, se enfermeira ou se prefires ser escritora. Non imos repetirche a pregunta porque xa non la medio respondeches antes, pero algunha vez na túa andaina de formación, que nos comentaches tamén brevemente, algunha vez pensaches en dedicarte ao ensino, por exemplo, xa que desfrutas tanto con estas cuestións? Pois mira, non o pensei, en certa maneira algo dedícome, pero a maiores, porque son profesora de
de Facultade de Enfermería de aquí de Santiago, non? É distinto, pero é porque me gusta, en sí apasioname tamén a docencia, gustame moita a docencia, pois non fun por aí, pois porque cadrou, porque daquela tiña que poñerme a traballar, era moi noviña e bueno, pois empecé a traballar no hospital con un contrato e a vida a veces lévate, non? Por eses camiños que ti non tiñas pensado. Si me gustaría ser profesora, encántame. De feito, no poxo dixeronme, cando este día da charla cos nenos do Alcén, me dixeme, nunca te plantexaste ser profesora? A verdade é que sí. Home, o mundo que escollín ao final, despois, eu cando empecé a traballar no hospital, era auxiliar de clínica, non era nin enfermeira, pois formeime como enfermeira, bueno, o mundo sanitario tamén me apaixona. Dicíamos que non hai tanto, que podo defender eso de que a enfermería é unha arte, non? Florence Nightingale decía, a enfermería é a máis bella das bellas artes, bueno, a mellor exagerou un pouco, non o sei, pero si é verdade que, mira, nun poema, para ser enfermeira, tens que ter unha sensibilidade especial, porque o noso produto son persoas humanas e por riba enfermas. Entón, nun poema ti podes describir a dor, pero unha enfermeira toca esa dor e ten que tratar con persoas que teñen dor e que sufren. Entón é tan importante, por iso que non son mundos tan distintos. Hai cualidades que hai que ter en común para un mundo e para o outro, todas as letras e para a sanidade, non? Entón, bueno, a min tamén me apaixona a enfermería, a min dome moitas satisfaccións, teño, creo que, vocación de enfermeira, pero tamén me apaixona o mundo da poesía, sabes? Sí. Non, é que tampouco hai por que escoller, non? Pois estes dous mundos, vemos ademais que no teu relato se conxugan maravillosamente, porque eu tiña aquí unha pregunta que xa acabas de resolver, que era se te axudaba a túa faceta como enfermeira na túa faceta como escritora. Está claro, non? Que unha nutre a outra de xeito, bueno, de algún xeito non había de dobre sentido, se é que ese dobre sentido ás veces pode ser equitativo, non? Pero creo que é moi importante todo o que nos dicías tamén do labor de enfermeira, que creo que tamén o transmites nas túas obras literarias e tamén no teu propio discurso. Digamos que esta charla contigo está a ser tamén un pouco un reflexo de todas estas cuestións das que nos falas. Eu non te coñezo como enfermeira, obviamente, pero esta vocación da que falas e que transmites co teu discurso, pois que tamén vemos nos teus libros, seguro que é un dos puntos fortes, non? De que a túa poesía tamén chegue tan ben ao público o que ten que chegar. En relación ao que estamos a comentar das túas obras e demais, que da última da que falamos así máis pormenorizadamente era desta de cando o avó esqueceu o meu nome e dicías que escribiche sobre unha vivencia persoal, non? Sobre a túa propia historia de vida, se queres. Quería preguntarche se todas as túas obras se basean nalgún xeito na túa propia historia de vida ou se só se trata deste exemplo. No, prácticamente todas. Mira, a coitada Lúa, quería antes de nada dicir unha cousa, se mo permite, en relación a que falabas ti do hospital, dos dous mundos, non? Fíxate que a palabra, o importante que é, a palabra é fundamental para un poeta, evidentemente, pero ti sabes que importante é a palabra para un sanitario? Unha palabra, falar un anaquiño con enfermo, canta dor alivia. A palabra é fundamental, por iso que non son mundos que se complementan moi ben. Podemos facer moito ben simplemente cunha palabra de agarimo, sabes? No hospital. Bueno, queria che deixar eso simplemente aí, porque a veces non nos paramos a pasar, eu digo aos alumnos de enfermería isto, continuamente. Insistolle moito no trato humano, nesta parte, porque as técnicas sei que as van a acabar aprendendo. Pero esa parte humana que ten que ter a enfermería é fundamental. Eso sí que non se enseña na facultade, non? Entón, eso insisto moito, son un pouco pesada con este tema. Bueno, en relación ao resto, mira, o primeiro libro, A coitada Lúa, ten moitísimos, é prácticamente a miña aldea de Vilariño, non? Falase do Pote, da aldea, da Lareira, vivencias miñas, casi todo ten un porqué. Estares de azufre igual, o último que é de adultos, Camelias de amor, bueno, ten moitos poemas de amor, algúns son vivencias propias miñas, outras son historias de amor que me contaron, xente cercana, non? Ou que vin con algunha persoa amiga que, pois, eu tive un amor ou un desamor e que acabei no plasmando nun papel.
casi todo ten que ver con as Rúas de Compostela, evidentemente, é a paixón é un libro que eu teño tamén un gran cariño, parece un libro moi fermoso, e porque máis escribino así, a pé de rúa, un día saía moi cediño da casa para poder sentarme a tomar un café nunha cafetería e escribir sobre as Rúas de Compostela, non? E fala da miña querida cidade, igual que a coitada Lúa fala da miña querida aldea e Estrelas de Azucre tamén, non? Eu a verdade que teño a alma moi dividida, porque Vilariño é a miña aldea especial, Santiago é a cidade da miña vida, non? Entón, bueno, estou aí, non? Entón, que sí, que todo ten, o último, evidentemente, si é unha vivencia total, no último, cada palabra, si é un sentimento meu. Outros obvios son un poquinho máis, bueno, eso, pero eu, por exemplo, sabes que o Dragón Antonio Sapo Rosendo, que é un libro para nenos, son uns personaxes inventados, fantásticos, que viven aquí no castelo da Rochaforte, un castelo que era medieval e está medio destruído, e a Asociación Rochaforte está tirando por ele para sacalo, non? Para adiante, pois, ese inventeinos e ese sí que aí, pois, bueno, é todo imaginación pura e dura, non? E como me gustaría a min, a donde le veo o Dragón Antonio Sapo Rosendo, ahora acabo de rematar a segunda parte, xa vai, pois, o Mosquito Lucas e hai, pois, a Pinte Garroqueira, non? Son simpáticos, pero disfruto moito con eles, non? O Dragón Antonio Sapo Rosendo deron moitas alegrías escribindos, non? E, de feito, estaba mellor no hospital hai pouco aínda, que o remetei fai pouco e saía da unidade e dicíalles, bueno, marcho, ahora xa non necesitades nada, que me teño que ir co Dragón e co Sapo a ver os faros, o sea, e xa se reía na forma vou nos levar polos faros, non? E a veces pregúntame, acabaches con eles, trouxachelos de volta para o castillo? E digo eu, xa estou, teño que traerlos que andan de trola por aí adiante, non? Eles enganchados, tes aí un séquito de enganchado. Sí, perdón, non te quería tallar, continúa, por favor. Sí, nada, era eso, simplemente che dicía, non? Que, por exemplo, concretamente o Dragón e o Sapo é pura fantasía, non? Pero que lles gustou moito aos nenos o Dragón e o Sapo, e moitos quixeron ir a coñecer o Castelo da Rocha, que non se sabía del nin os pais, pola historia do Dragón Antonio e Sapo Rosendo, non? Agora a segunda parte vounos levar leveinos aos faros de feito, ainda non tengo editor o libro, pero leveinos aos faros daqui, a varios faros daqui de Galicia, e tuveron moitas aventuras e coñeceron outros personaxes, non? Pero é que ben tamén, que é importante, non? Sacar, pois, coñecer os lugares nos que habitamos, que ás veces o que dicías, claro, que non coñecían nin os pais este lugar. Sí, a Rocha, concretamente, moitos foron ver a Rocha por eso. E quixeron levar os faros e cousas curiosas de cada localidade onde están os faros para que é unha ferramenta tamén que les poidan e que lles gusten. Algún neno que me preguntou, que me dixeron os pais, non sei para que escribiches eso, porque temos que ir os fines de semana. Que día si, día non. A ver o castelo, a ver se está o dragón e se o vemos no Castelo da Rocha. Fixe hasta que punto si me se enganchou. Pois eso está genial, non? Como te sintes cando che dan este feedback? Cando che din estas cousas? Eso é pois como a gasolina que se lle bota ao motor dun coche, non? A verdade é que a min a poesía ten me dado moitas satisfaccións, nunca o pude imaginar, a veces creo que ainda non o creo moito, pero moitas satisfaccións, porque digo, como é posible, e nos coles é tan tremendo, as vivencias cos nenos, é moi bonito, non hai palabras, non hai o que o pague, non? Que va. É unha experiencia única, sí. Que ben, que maravilla escoitarte, Rosalía, estamos pasando un rato maravilloso. Non me gustaría tampouco que quedara así como sepultado por lo que fomos comentando despois, esa reflexión tan importante que fixeches tamén sobre a palabra ao tratar coas persoas enfermas no hospital, non? Efectivamente, fíxate que es a primeira convidada que temos aquí que ten esta dobre faceta tan diversa técnicamente, pero que despois vemos esa relación de alguén que se dedica aos dous mundos, vemos esa relación tan grande que existe entre os dous. Efectivamente, pois coincido contigo e co que dis e agradezo tamén que leves esas ensinanzas ao teu alumnado universitario, que efectivamente parece que hai moitas cousas que non ensinamos e que non nos ensinan tampouco nos graos universitarios, así que é moi de agradecer contar con este persoal docente. Faláchesnos de Neira Vilas en varias ocasións. Supoño que un dos teus referentes ou dos que citas nesta
dos que citaches, perdón, nesta conversa, e quería preguntarche se tes algún outro referente que queiras falarnos del ou que te influíra na túa produción literaria. Mira, eu tardei en ler poesía, en ler en xeral, pois claro, diría tremendo error non, porque as circunstancias obrigaron a eso, non? Das primeiras cousas que leín foi a Rosalía de Castro, e bueno, leín a Lorca bastante, a Neruda, gustame moito, a Jesús, bueno, que, a ver, deixame dicirche, Benedetti, que tamén moito, Benedetti, Lorca, Neruda, e bueno, a eses autores linos, non? Neira Vilas, tuve a sorte de tratalo, de coñecelo, de estar moito con ele, aprendín moito del, encántame como escribe Neira, como escribía Neira Vilas, os razoamentos que tiña tan sinxelos e tan verdad, non? E a Anisia, a muller tamén, porque a Anisia estuvo un pouquiño á sombra del, pero bueno, e despois, bueno, eu síntome moi identificada escribindo poesía infantil con Antonio García Teijeiro. Para mí é un gran mestre. Antonio García Teijeiro encántame, todo o que fai para nenos, a min gustame moito o García Teijeiro. E bueno, e xa che digo, admiro tamén, hai moita, gracias a Deus hai moita xente que escribe poesía, xente boa, ademais, xente aquí ahora temos a sorte, vamos, en Galicia, de ter cantidad de xente, aquí na Casal de Rei, Xoan Babarro, Xosé Luna, María Canosa, Pablo Nogueira, Ramón Veiga, hai moitos, hai moita xente que escribe. Pero, bueno, eu síntome moi privilexiada polo trato que puden ter con Neira Vilas, moi privilexiada. E ele, ademais, dicíache cousas, era moi positivo, dicía sempre pa diante, sempre pa diante. E esas cousas que me quedaron sempre, ou se ten ou non se ten, que dicía ele, non? E dicía, tes que escribir, que tes a obriga de escribir, dicía, me berrábame, ademais. Escribiches algo este mes? No, dicía eu, non, Pepe, porque ando moi liada, Pepe, entonces, tes a obriga de escribir. Cando se ten, hai que escribir, dicía. Sí. Sentes a obriga de escribir? No, eu nunca escribo, eu, por sorte, que eu non escribo por obriga, non. Hai veces que non escribo nada nunha semana. Sei que a maior parte da xente escribe todos os días, debería de ser, seguramente. Hai que sentarse, poñerse a traballar. Claro, eu teño tantas cousas na vida, teño traballo de hospital, teño a miña nai, porque a min coincide, cadroume meu pai e a miña nai, ela con demencia, el con Alzheimer, 10 anos, e meu pai falleceu agora fai 4 anos, pero miña nai teño aínda, son a única cuidadora de miña nai con demencia. Entón teño que atender a miña nai, o traballo, este mundo, ir aos coles, aquí e alá. Entón, hai veces que non é ler, e en algún premio tamén que estou bisurado, entre que fago un pouco de todo, pois debería, se tuvera tempo, si, sentaríame casi sempre, pois a horas determinadas, porque eu tampouco son de, levanto-me, sento-me, escribo, non. Escribo, es que eu disfruto moito desto, porque eu escribo cando me apetece, sabes? Non me plantexo, bueno, teño que escribir, que teño que sacar este libro. Non. Si saio do Dragón, fixo non encantada, disfrutei moito, fixo no pronto, ademais, a segunda parte do Dragón. Pero non por nada, pois, porque me apetecía escribilo. Igual cando me apeteceu escribir as Ruas de Compostela, ou o do Alzheimer se foi máis pausado, porque foron nacendo así os poemas, ao mesmo tempo que pois, eso, a dor que se sente cando ves que vas perdendo a persona que máis queres, non? Un pai, unha nai, que ves que quedan con esa mirada perdida nese mundo tan cruel como é o Alzheimer, e por iso é importante achegar aos nenos, aos avós, incluso se non ter Alzheimer. O que palpo eu, e aproveito este foro para dicilo, o que permitídemo, o que palpo, o que me parta a alma moitos días é estar no hospital e ver a xente maior tan sola. Están soíños, moitos. Non sei, deixo unha deshumanización, non sei o que pasa. Algo debemos estar facendo mal. Eu pregunto, me digo, que estaremos facendo mal? Porque averiguo, falo, digo, pero se este señor, como? Está a señora con 85 anos coidando, pero se teñen 5 fillos, de vez en cando veñen de visita médica e marchan. Bueno, ou nin eso. Quero dicir, a figura da persoa maior é o que hai que dignificala de outro xeito que non estamos facendo. Creo que están moi esquecidos, e a mí sí que me dói a alma por eso. E quero, eso sí que yo digo aos nenos, quero conciencialos de que lle collan a man ao avó, a avoa, de que se repiten as palabras, a mesma palabra varias veces, que nin se rían, nin se enfaden, que repitan con eles a palabra.
que repitan as palabras cando empezan co Alzheimer, que repitidias, acompañalo nese camiño que é tan terrible que é perder a memoria, entrar nese mundo que non nos conduce a nada, que non leva a nada, que é o Alzheimer. Non? E eu creo que aí hai un labor importante que facer, Pois menuda intensidade agora este tramo da conversa, pero tamén moi necesario, non? Si que eu penso que igual xa estás, non sei, igual xa estás contribuindo con isto de levar a infancia esta necesidade de acompañamento e de sentirse e de estar cerca das persoas maiores e de tomalas como, bueno, pois como iso, como persoas maiores as que hai que acompañar e as que non debemos rirnos desas pequenas cuestións e que tamén dignificar a idade adulta tamén nos serve como para naturalizar que, aínda que pareza que queda moi lonxe, todo o mundo, se é por sorte, imos pasar por esa fase. Así que tampouco se entende esta desconexión que hai moitas veces coa vellez, non? Non sei que che ia comentar sobre isto. Sí, dicía que me parece aínda máis relevante este labor teu de achegar á infancia a esta necesidade xa social do acompañamento ás persoas maiores. En relación con isto, en relación con todas esta conxugación de todos as túas facetas, tamén nos dicías antes que ti non te sentías na obriga de escribir, senón que escribías cando a ti che apetecía ou cando ti tiñas un oco dentro de todas os que faceres que tes no teu día a día. Eu penso que igual aí está a clave, non? Ti como que o primeiro como que xustificabas dicindo o mellor tería que escribir todos os días, pero igual esa naturalidade e esa sentimento que nos falaches ao comezo, igual tamén nace máis, non sei, desa non imposición e dese escribir cando quero, cando podo ou cando necesito, que dese sentarse 8 horas a intentar producir algo que igual non é o momento de que saia, non? Entón, pois, a min o proceso polo que pasades as persoas escritoras sempre me resulta moi chamativo por descoñecido e por alleo ao meu propio mundo, se queres. Entón, pareceme que é moi relevante tamén que faledes destes procesos e de como os vivides. E por iso tamén te agradezo que non o trouxeras ata aquí en forma de reflexión. Non sei se querías dicirnos algo máis, que estou solapando o teu discurso. Non, si estou encantada, estou de acordo co que dices e eu síntome cómoda. De feito, cóstame moito, escribir por encargo cóstame moito, que dixe que a veces pasa que vais a facer unha homenaxe a ver se escribes un poema. Eu nunca digo que sí, digo, non sei se me sairá. Se me sai, cando saia, pero de momento non xe digo que sí, porque non son quen, poderíame sentar, evidentemente facer rimas ou intentar facer escribir, pero a min non me saes, será que son rara, non o sei, pero dende logo cando escribo algo é porque o sinto. Pois aí queda iso, e para pechar esta primeira parte de entrevista, sabedes que despois teremos aínda a Rosalía con nós, que podedes facerlle as preguntas que irades, seguimos falando con ela, pero para pechar esta primeira parte da entrevista, quería, pois, rescatar este positivismo do que ti sempre nos falabas, non? De que eras unha persoa moi positiva e faláchesnos de que estabas escribindo unha obra que aínda non saíra. Estás escribindo algo máis? En que te atopas nestes momentos? Que estás facendo? Pois mira, non se sabe, pero vais a saber agora, tampouco ten maior importancia. Podes non desvelalo, podes seguir en segredo. No, mira, aí sí que me encargaron e, bueno, non me resultou. Fíjate que non é poesía, é unha asociación a favor do autismo, non? Pedironme, pois un compañero meu do traballo, xa no verán, que se fora quen de facer, que lle gustaba moito como escribía eu, un contiño pensando nestes nenos, non? E, bueno, está rematado e está entregado, é unha das cousas que é ahora recente que vai sair, seguramente ahora en maio, que se titula A Bolboreta Arlequina, un pouco a historia dunha bolboreta que non era quen de voar e
e despois que a axuda dun caracol e dunha libélula consigueu, non? Ata incluso dibuixar alas letras cas alas no ar, non? Bueno, un contiño pequerrecho adaptado para nenos que lles costa ler, evidentemente, e asimilar certos conceptos, pero que quedou moi bonito. O Dragón Antón que está aí tamén rematado e, bueno, pois estou tamén escribo moito sobre Compostela, sigo escribindo sobre Compostela, e, bueno, sempre escribo cousas sobre que a veces dame máis, a veces escribo unhas temporadas que me dá por escribir sobre o mar, outras veces dame por e bueno, con algunha outra cousa, pois proxectos así na cabeza que logo a veces saen antes do que eu penso, a veces quedan aí e de repente saen. Eu creo que cada cousa ten que asentar e sair cando ten que sair, non xa sairá. Fíxate que non paras, é dicir, tes moitos proxectos xa a piques de sair, tes outros que dicías cando saian sairán, e vai, é algo que nos pon moi contentas, porque saber que hai produción activa e que segue habendo esta necesidade túa de transmitir, pois só pode ser unha moi boa noticia para as letras, non? Para a produción galega tamén. Que che gusta máis entón escribir? Para a infancia ou para a idade adulta? Que prefires? Aí sí que me mollo, porque dende que sí, porque é que é verdade, o sea, escribo máis de feito para a infancia, moito máis que para adultos. Tamén me gusta escribir para adultos, de feito eu empecé escribindo para adultos, non empecé escribindo para nenos, non? Impulsoume moito a escribir para nenos o nacemento da miña neta, fíxate. Sí, axudoume moito a escribir para nenos, pero eu ahora mismo se teño que quedarme, se me dan a elixir, aí sí que elixo, se me dan a elixir, quedome ca escrita para nenos. Ca poesía infantil quedome, sí. Xenial, Rosalía, pois nos agradecidas e agradecidos de que así sexa, porque aínda que temos, como dixeches, non, fortes proxectos de literatura infantil e demais, pois son a gran olvidada moitas veces en todos os sentidos, tanto na etapa educativa, que xa falamos aquí nalgúna ocasión de que, bueno, pois hai poucas referencias moitas veces no sistema educativo a poesía infantil ou que non temos eses referentes para ler nestas idades, nin para mostrar, e tamén nas propias familias que tal e como ti dicías, na túa infancia tampouco tiveches a oportunidade de acceder a libros polo momento vital, polo que pasaba a túa familia, pero moitas outras familias de hoxendía que, aínda que sí que teñan a posibilidade de acceder a libros e demais, pois tamén descoñecen. Polo tanto, todo que sexa creado para esta etapa tan importante e que temos que ter tan en conta, pois sempre vai ser benvido. Chegamos ao final desta primeira parte, un gusto estar conversando contigo, así que, se vos parece, imos tomar un vasiño de auga e seguimos nesta segunda hora, sí? Ata ahora. E hasta ahora. O mesmo. Hasta ahora. Xa nos vemos. Voltaches a Galicia despois de 2 anos no exterior? Pois teño boas novas para ti. Hai axudas económicas especiais para ti e a túa familia, porque as axudas deben estar cando son necesarias. Para facer que o teu retorno sexa a túa mellor decisión, a Xunta apoiarate con ata 6.000 euros dependendo dos membros da unidade familiar, do número de fillos e da túa vivenda. Podes solicitar esta axuda ata o 30 de setembro de 2024. E se queres saber máis, visita a túa oficina de retorno ou a nova oficina móvil que percorre toda Galicia. Ola, estamos de novo aquí celebrando con Rosalía Morlán hoxe o Día Internacional do Libro, lembrádevos, e antes de pasar a ver todos os comentarios que nos deixastedes no chat, que lle deixastedes no chat a Rosalía, e antes de seguir falando coa autora, quería lembrarvos que no material descargable tedes a parte de material sobre lingua galega, algunhas cuestións sobre breves sobre a historia da literatura, sobre a que pasaremos tamén
nas vindeiras sesións, tedes, sobre todo, uns enlaces de interese que estou segura de que vos van ser de moita utilidade. Por un lado, tedes a información para formarse na escrita e tedes webs como a de Apiario ou outra como a de Tecedeiras que creo que está dando problemas o enlace, se vos dá problemas, pode que sí, pode que non, con que poñades en Google tecedeiras.gal ou Tecedeiras escrita creativa, xa estaría, e aparte destas dúas webs que vos deixamos aí penduradas no material descargable, tedes outros recursos como poden ser a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, a ELGA, que onde podedes acceder non só a publicacións, a información das obras que van saindo en lingua galega, información das escritoras e dos escritores, unha axenda cultural bastante completa, bastantes opcións que tedes nesta páxina. Alén diso, tedes a páxina web de Galicia Lee, onde tedes un catálogo de obras en galego, que seguro que vos van gustar, e tedes, ademais, outra información relevante sobre literatura en galego. E, aparte disto, deixámosvos tamén unha web que se chama Triqueta Verde. No caso concreto do que está enlazado, do que está no material descargable, trátase dunha sección da propia páxina web de Triqueta Verde, da Triqueta Editora, onde se pode acceder a e-books descargables para que poidades ter nos vosos dispositivos. Alén destas 4 polas que acabo de pasar, hai outras, repito, na lección 14 que pertence á sesión 15, na que estamos hoxe, onde podedes acceder a máis información sobre esta literatura en galego. E, como non, tamén tedes aí colgada a páxina web o perfil, de escritora de Rosalía Morlán, que repito que está hoxe con nós. Así que non teño moito máis que comentarvos deste material. Hola de novo, Rosalía, que tal? Agardo que esteas a pasar unha boa tarde aquí con nós. E a dinámica desta segunda parte sempre oscila en relación ao mesmo. Digamos que temos público do outro lado que na primeira hora normalmente van nos escribindo cousiñas no chat e agora imos repasando con elas e con eles o que van preguntando ou o que nos van dicindo. Así que normalmente saen xa os comentarios na pantalla grazas a un labor maravilloso de José que o temos detrás e sen máis imos ver o que che din por aquí. Que che parece? Pois genial. Espero estar á altura e contestar. Iso desde logo, iso dámolo por suposto. Temos aquí un primeiro comentario do Centro Gallego de Madrid que di: boa tarde. No Centro Galego de Madrid tivemos a sorte de recibir na nosa biblioteca no mes de decembro a Rosalía Morlán coa presentación do seu libro Camelias de Amor, ilustrado por Amalia López Brea. A obra é unha recompilación de poemas escritos en galego e en castelán. Unha maravilla de libro que vos recomendo moito. Un saúdo. Vaya, Rosalía, pois xa ves este público. Pois moitísimas gracias. Sí, é verdade que estiven ali, foi entrañable, a verdade, e levei ese libro, Camelias de Amor, que, bueno, Camelias de Amor non está dirixido ao público infantil, evidentemente é unha recopilación, incluso hai algún poema que estaba no caixón dende anos, sabía dentro dos meus 18 ou 20 anos tranquilamente, non? E si quedou moi fermoso Amalia López Brea Lucci, chamada por os amigos, a verdade é que fixo un traballo, unhas ilustracións fermosísimas, encheuno de camelias, e, bueno, é unha fermosura de libro, editado por Edicións Fervenza, que a verdade que fixo un traballo fantástico tamén, Que ben. Queres contarnos máis algo sobre este libro, sobre o seu proceso productivo, sobre dixetes que había poemas deste libro que comentan, que os escribiras había moito tempo. Canto tempo pode pasar entre esta recompilación de obras, de poemas? Pois mira, aquí van poemas dende o ano 80, imagínate, ata o último que foi pois un mes antes ou así de rematar o libro, fai 2 anos, e
conta un pouco, fala, é un poemario de amor, pero tamén é de amor, non só do amor de parella, senón do amor á amiga, tamén, do amor ao mar, pero en sí é un poemario de amor, non? Quixen recopilar, non me foi fácil, porque érame difícil a escoller, e ao final, bueno, quedeime con uns cuantos, quixen tamén que estiveran en galego e en castelán, entón, porque algún poema naceu en castelán e outros naceron en galego. Entón, quixen respetalos, e os que naceron en castelán paseinos ao galego, traducinos e os de galego paseinos a castelán. Pero mantiven esa originalidade, non? Entón, hai poemas moi diversos. Hai un poema incluso que escribín para unha parella amiga que se casou e tamén vai aí metido. Hai un poema que se titula Ana, dedicado a unha gran amiga miña, tamén moi fermoso, e remata con un poema dedicado pois ao meu home. Ese é actual, ese fixenllo pouco antes de entregalo o libro, non? Entón, que sí, quedou, a verdade que quedou fermoso. Tiña ganas porque moitos eran poemas, todos eran, e non eran coñecidos, estaban sin publicar, e moitos estaban aí metidos neses queixóns que metemos nós a veces as cousas, e quedan aí, non? Pois maravilloso, non? Que atoparas non só o lugar, senón que atoparas o momento para sacar todas esas cousas que, como ti dis, ás veces deixamos guardadas ali nun caixón de xastre, non? De que non se sabe moi ben en que momento, pero alégrome de que atoparas iso, o momento e o lugar. En relación a resposta que nos deches derivada desta primeira pregunta que saiu aquí, vou tomar eu a palabra e vouche facer unha pregunta relacionada xustamente con isto que acabas de comentar. Dicías que había poemas escritos en castelán e que había outros escritos en galego e que saíron así, non? Que naceron así, uns naceron en castelán, outros naceron en galego. Seguro que, como todas as persoas sabedes, en Galicia vivimos nunha situación de bilingüismo, non? Xa falamos moitas veces da nosa situación lingüística aquí neste curso, entón o normal é que a competencia lingüística das persoas que vivimos en Galicia sea parella, tanto en galego como en castelán. O normal. Entón, para ti hai un idioma para cada temática ou hai un idioma para cada poema? Refírome a, por exemplo, imagínate que os poemas sobre amor escríbelos sempre en determinada lingua, ou os poemas centrados máis na paisaxe, por exemplo, pidechos o corpo escribilos noutra lingua. Referentes, aquí acaba de sair Ana Quiro así a lo loco, pero a ver que nos podes contestar. Non é que uns poemas, un tema determinado sexa para unha lingua determinada. De feito, dende hai moito tempo, moitos anos xa, prácticamente escribo todo en galego. Iso non quita que teño poemas en castelán. Agora mesmo son os menos, pero si é verdade que na primeira época que escribía e que empecé a que se deron a coñecer algúns poemas meus, os primeiros, de feito, os meus primeiros poemas coñeceronse en Aranguren, en Vizcaya, no País Vasco, curiosamente, en algunha revista de por alá, e eran en castelán. E si é verdade que daquela non había esta sensibilidade, todos coñecemos un pouco o que pasou ca nosa lingua, non? Eu vime para Santiago dunha aldiña de 5 casas, de Vilariño, de Trazo, e vime con 6 anos falando galego, porque, por sorte, eu iba ali á escola xa, pero a mestra que tiñamos ali si nos permitía falar galego. Eu na casa criei-me falando galego, vim para aquí, vim para Santiago, sí, para aquí, e coñecía moi pouco do castelán. De feito, a primeira mestra que tiven aquí en Santiago, daquela era unha escola unitaria, onde estábamos todos xuntos, nenos, nenas, e de todos os grados, cursos, e non nos permitía falar nunha soa palabra en galego. E hai un detalle moi simpático que eu procuraba, os nenos son esponxas, eres esponxa e enseguida absorbes, non? E entón eu procurei enseguida meterme na lingua no castelán como fose, non? E un día, así falando, non sei que lle tiña que decir eu a ela, eu sei que, ou ler, ou sei que había que dicir a palabra botella. E botella, a mí parecía, me dixen, debe de ser un pouco bruto, seguro que é boteja. E entonces, en vez de botella, dixen boteja.
que total, os outros nenos ríronse de min, non? Estas cousas que pasan, porque ademais é que esa mestra daquela, si como falaras en galego, tiña unha vara, así alargada, parece que estou falando da era, non é, foi, unha variña e dábache nas maus ca vara, por falar galego, non? A señora onde traballaba a miña nai dicíame, habla castellán, habla bien que se van a reír de ti. Entón, claro, todas esas cousas influyenche un pouco para que, pero bueno, sin embargo, un dos primeiros premios que levei, que foi no ano 82, me parece que eu xa presentei un poema en galego, bueno, entre 80 e 82 que estaba empezando ca normativa galega e presentei nun galego en Coruña e gañei o primer premio, o premio que había, non? Bueno, xa escribía en galego tamén, non tiña un galego ao mellor moi axeitado, porque, bueno, pero nunca o perdín, sempre falei, na miña casa segueuse falando sempre en galego e, claro, pensas en galego, escribes en galego. Entón, aunque, xa che digo, mezclo moito tamén, eu no meu traballo, unha persona dirixes a mí en castelán, contesto en castelán, o sea, conviven moito as dúas linguas, non? Pero non, a pregunta que me facías, en Camelas de Amor, porque os que están en castelán realmente son dunha época primeira e os outros son dunha época máis próxima agora, non? E preguntábanme nunha ocasión se eran experiencias vividas, algún sí, fala de amor, de como eu vivín o amor, pero outros, sobre todo os que falan de desamor, son historias de xente cercana a min que eu vivín, pois a mellor unha amiga que viveu un gran desamor, que vivín con ela e acabou plasmado nun poema, non? Non todos son historias persoais. Genial, pois excelente que nos describas tamén esta breve, non, pero intensa historia de vida lingüística, se queres, e tamén moi importante esta traxectoria un pouco de non diría de activismo, porque ti non o transmitiches así, pero sí que de necesidade, non, de publicar tamén en galego, non? A xente que está aquí no curso tivo tamén algunha pequena información histórica pola historia das letras tamén, non? E a verdade é que hoxe tamén que estamos no Día Internacional do Libro e que xa que nos poñemos pois a reivindicar, tamén vamos reivindicar libros en galego, produción en galego, pois ao final non sei se para ti resultou ás veces máis complicado publicar en galego que publicar en castelán, non sei se ti observaches isto de algún xeito. Eu, a verdade é que non o observei. Eu, si é verdade que dende o primeiro que publiquei, A Coitada Lúa, xa era en galego. Pois xe digo que levo escribindo en galego e cando pensei en publicar algún libro, pensaba en galego, fixeno en galego. Entón, salvo naqueles anos, nun editorial de Aranguren, El Pasaje, que quitaron unha antoloxía, fixeron unha antoloxía poética, antoloxía Clarín, e no primer tomo, creo que sí, da antoloxía Clarín, aí van 5 poemas meus e son en castelán, non? Pero era distinto. Eu aquí, dende logo, non vivín eso, ao contrario, creo que, bueno, estáse facendo moita produción galega, está escribindo moito en galego, temos grandes escritores que escriben galego, e verdade é que a nosa é unha lingua especial. Eu, agora cústame máis a mellor escribir poesía en castelán porque non atopo as palabras axeitadas como a maxia e a dulzura que ten o galego, non? A nosa é unha lingua doce, é unha lingua máxica, é unha lingua meiga, realmente, porque ademais, unha vez que se che prende en ti é imposible arrancala. Unha porque xa é nosa, non? Pero outra porque engancha moito e ten un vocabulario riquísimo e moi agarimoso para escribir e para expresar, sobre todo, os sentimentos. Pois aí queda a resposta, verás, a ver que máis temos polo chat para seguir en conexión con estas persoas. Diche Blanca Dieguez, ti és afortunada, Rosalía, ter tido amizade con Neira Vilas e co teu nome xa tes a metade do don de facer poesía. Pois mira, sí, canta razón ten. Sí que me sinto moi afortunada porque ver convivido con Neira Vilas e tuve a sorte de convivir moi de cerca, de compartir conversas, ademais, incluso na última etapa del, por problemas de saúde, acompañeino moitas veces ao médico. E nesas esperas para ou facer unha proba ou entrar na consulta, pois tiven
conversas con el que para min van quedar, evidentemente, pero que sí que me sentín privilexiada, tanto con el como con Anisia. Anisia Miranda é unha persoa, unha escritora tamén moi de coñecer. Os dous persoas increíbles, bueno, e Neira Vilas era ir a algunha viaxe con ele, a veces a algunha presentación, algún colexio que visitaba, teño ido tamén con el, e temos ido xuntos a algún colexio incluso, e era increíble, non se coñece a faceta del de contador de chistes, era un gran contador de chistes, podías morrer de risa, ademais había tantos chistes, unha memoria tan privilexiada, ibas e viñas no camiño entretenidísimo, porque entre o que che contaba de todo o que leva vivido, toda a xente que leva coñecido, os grandes que leva tratado, e logo os chistes que contaba era increíble comer con el, e sí, compartín moitas horas con el, sí, e eso é verdade, me considero afortunada. E como xurdiu esta amizade? Pois mira, esta amizade xurdiu por un amigo en común, un amigo noso, e era xa seu pai, Manuel Reimóndez Portela, chamado Médico dos Pobres, de feito, esta temporada representaron aquí unha obra dedicada a él, era moi amigo de Neira Vilas, foi el o que axudou a que Neira se viñera para aquí, a que a casa onde está Neira pois quedase para el, se fixese a Fundación Neira Vilas, Manuel Reimóndez Portela axudou moito eso, e o fillo, depois Manuel Reimóndez morreu, o fillo Luis Reimóndez, por desgracia, tamén gran amigo meu, gran amigo da nosa familia, faleceu tamén. E el foi o que me puxo en contacto con Neira Vilas. E aí xurdiu xa pois unha relación que, bueno, ata que se nos foi. Ata que se nos foi. Excelente estes contactos, non? Preguntamos sobre todo porque ás veces a xente que somos pois profanas ou profanos de determinados temas, pois como que nos parece moi lonxe ou moi alleo coñecer a alguén como a vos, non? Como a Rosalía Morlán, Neira Vilas ou calquera Yolanda Castaño, que tamén pasou por aquí. En cambio, vemos que dentro da propia profesión, non, estes contactos están moito máis interiorizados do que a priori podemos pensar dende fora. Entón, por iso tamén a pregunta. Non sei se temos máis cousas para a Rosalía por aquí. Que interesante, dinos, Antón, cales son as túas obras? Cal foi a inspiración para escribir cada unha delas? As miñas obras, pois mira, non son tantas tampouco, quero decir que xas podo nomear, porque realmente co que empecé a darme a coñecer foi A Coitada Lúa. A Coitada Lúa levou unha mención de honra do premio Arume de Poesía da Fundación Neira Vilas, e despois veo Estrelas de Azucre. A Coitada Lúa, ademais, sí que son moi afortunada por outra cousa, porque A Coitada Lúa, poemas da Coitada Lúa están en libros de texto de nenos, para traballar con eles en cuarto e quinto, me parece, de primaria, que eu entereime de casualidade, cando non o sabía, dixeronmo dun colexio, e bueno, que imagínate que me podía pensar que poemas meus iban a estar aí na Coitada Lúa, nos libros de texto. A Coitada Lúa está inspirada na época miña da aldea, na época que eu vivín de nenez. Foron 6 anos, pero nunca perdín o contacto ca aldea. Os veráns pasábamos igual na aldea, o meu veraneo non era ni na praia, non era ir pa aldea, non? Entón, seguín vivindo o mundo rural, o mundo da aldea. Entón, está inspirado na aldea, totalmente. Despois de aí veo Estrelas de Azucre, que ten tamén unha mestura de poemas tamén moi inspirados na época de aldea. Despois veo... Despois creo que veo... Despois veo, me parece que o Castelo da Rochaforte, iso foi casi como un encargo, a Asociación Rochaforte, pois o seu presidente, pois Carlos Delgado, habíame dito que algo terás que escribirnos algunha vez para nós. E dixenlle, bueno, algunha vez será. A mí non me gustan as cousas por encargo, tardei 2 anos en escribirlle un libro e dixe, pois vou escribir para nenos, que coñezan o Castelo da Rochaforte. E aí saíron uns personaxes increíbles, o dragón Antón, o sapo Rosendo, unha galiña choca con pitos de ouro, unha fada, un payaso, un fantasma que se disfrazaba de payaso porque non quería meter medo. Bueno, encantáronlles os nenos. Ademais, como curiosidade, pois, habíame dito eles, hai que buscar un ilustrador, e dixenlle, quen se che ocurre? Preguntábanme, dixenlle, pois,
que mellor cos propios nenos, dáselle a algún nenos coñecidos, e os nenos dibuixaron, e quedou incrível o libro, non? Despois veu Canta a lúa coas estrelas, un pouco unha recopilación con poemas novos, que é un libro CD que musicou Manuele de Felisa, un xeito fermosísimo. Manuele ponlle voz aos meus poemas un xeito que a min emociona, é increíble. As rúas de Compostela, inspirada en Compostela, pero con eses toques tamén da aldea, non? As rúas de Compostela, despois das rúas de Compostela, o dragón Antonio e o Xapo Rosendo, que son dos personaxes deses do Castelo da Rochaforte, que saíron de aventuras, que comentaba antes que xa está a segunda parte rematada, que ora leveinos a coñecer faros polo mundo, por Galicia. E aí estiveron de aventuras polos faros, coñecendo novos amigos, non? Camelias de amor, e Cando o avó esqueceu o meu nome. No medio hai unha pequeniña obra de teatro, o libro do mundo dos soños, que escribín para o Colexio do Foxo e que eles publicaron, e que tamén quedou moi bonita. E aí estamos, non sei se me quedou algo polo medio. Case nada, En que me inspiraba? Pois eso, inspirome en xeral, pois no vivido, no que tes vivido, no que sintes, no que a veces no que imaxinas, no que recordas, e todo aquilo que che chega, non? Escribir poesía, pois, é escribir anaquiños de vida, digamos, non? E as rúas de Compostela, xa comentei que foime moi sinxelo, porque en Compostela os poemas tiranse a ti, non tens que esforzarte moito. Se che gusta escribir, paseas polas rúas e, cando te das conta, estás escribindo un fermoso poema porque che provoca a mesma cidade, non? Non sei se lle contestei. E, bueno, sí, e o último, o do Alzheimer, que me inspirou o meu pai. Meu pai atrapado 12 anos nese cruel mundo do Alzheimer. E é quizás, para min, o libro máis especial, o libro máis sentido, o libro onde ni unha só palabra está escrita sin sentimento. Toda a palabra, unha coma, un punto aí, unha letra, ten sentimento nese libro. É, para min, quizáis, o máis importante. Non importante, todos son importantes. O máis especial, sí. Sí, e ese é o último. Pois aquí deixaches, creo que en resposta tamén ao que ti dicías, non? De que non sabías se chegaches a contestar, eu penso que fixeches unha traxectoria maravillosa a través das túas obras, dende as máis tempranas, se queres, ata as finais, e tamén que foi o que te marcou máis de algunha delas, e aí queda iso como reseña, non? Propia da túa propia vida literaria. A min, persoalmente, fascíname moito isto, este saber facer dunha obra, pois sacar eses personaxes que van funcionar noutras en solitario, non? Que non sempre, non sempre acontece así, ou non sempre é unha técnica que funcione moitas veces para as persoas que lemos, non? Que é como que se nos quitas esas personaxes dese primeiro libro, pois parece que fora que non funcionan. No teu caso, todo o contrario, dixéchesnos ademais que teñen moito éxito, que son moi ben recibidos por parte do público, así que, Rosalía, parabéns, tes unha traxectoria maravillosa. Lembremos ademais que Rosalía ten outro traballo alén deste de escribir, e dixeches algo que tamén me gustou moitísimo, de darlles a oportunidade aos nenos e as nenas, a esa etapa da infancia, da que xa falamos tamén na primeira parte da clase, de ilustrar os propios libros que eran as propias historias que eran para elas e para eles. Polo tanto, eu non sei se no caso da lingua falei en algún momento de activismo, pero sí que hai activismo, sobre todo, non? Nesta disposición para escribir e crear materiais e ter en conta a infancia. E isto, como dicíamos o comezo, na hora anterior, a min pareceme maravilloso e necesarísimo. Así que, pois aí queda tamén. Non sei se querías dicir algo, non sei se hai máis comentarios, podemos seguir lendo por aquí.
Rosalía, dinos Lucinda Méndez. Rosalía Morlán, que bonito escoitarte. Sen dúbida, tes unha sensibilidade moi especial. Ser enfermeira e escritora, sen dúbida, no teu caso, van da man. Verbas con agarimo e poesía que cheguen ao corazón. Eres un exemplo para todos nós, non deixes de escribir. Diche Lucinda. Mil gracias, Lucinda. A verdade é que carga unhas pilas cando é así, non? Porque, bueno, palabras tan fermosas, pois mira, gracias, a verdade que sí. Bueno, aí estou facendo enfermería e escribindo, pero son dous mundos que se complementan, que bueno, escribir, é fermoso escribir en folios que están en branco e é fermoso facer enfermería e as palabras, mira, palabras de alento, podense escribir en versos, pero palabras de alento tamén se poden dar a xente que está mal nunha cama, non? Eu dígolle aos meus alumnos de enfermería, dígolles que a palabra en determinados momentos pode ser unha das mellores medicinas. Ademais, non custa nada, é barata, non ten efectos secundarios e podes administrar as veces que se queira. E sempre lle digo, metede as palabras de alento e os aloumiños nos bolsillos das batas e repartirías todo o que poidades. Aí non hai horarios, non hai que poñer unha pauta de medicación, e pódese dar todo o que se queira, non? Entón, con palabras de alento pódese facer moito ben, a parte de escribilas. Isto creo que xa o tratamos brevemente na primeira parte da sesión e a min pareceme un must, unha necesidade, non? Tamén de aplicar o mundo de hoxe tamén ao mundo dos coidados. Entón tamén, fíxate que eu coincido co comentario que traía agora Lucinda, que ao mellor a priori nas persoas que non estamos familiarizadas con escribir e tampouco co ámbito dos coidados neste caso como traballo remunerado nun hospital, como a túa profesión de enfermeira, digamos que así a priori pode que non atopemos a conexión, non? Entón, tamén che quería preguntar, xa que estou eu aquí en pantalla, vou aproveitar para tomar a palabra, quería che preguntar se ti, nun primeiro momento, detectaches estas semellanzas ou estes nexos, conexións, nexos de unión entre unha faceta e a outra, ou foi algo que foi xurdindo coa túa propia evolución, non só como profesional da enfermería, senón tamén como profesional das letras, da literatura? Sí, foi xurdindo pouco a pouco. Fume decatando, non? De como se que tiña similitudes as dúas cousas, non? E o que sí tiven claro dende o principio, dende o segundo día que empecé a traballar no hospital, ainda sin ser enfermeira, de que había que ter unha pasta especial para traballar con pacientes, non? En vez que se me mestura que enseguida, e pásame sempre, con quen fale, quen sexa, acabo levando o terreo da poesía á enfermería, porque teño os dous mundos moi mesturados, non? Son mitad unha cousa, mitad outra e mezclanse mismamente, non? Escribo poesía polas noites moitas veces no hospital, bueno, e vivo poesía ali, non? Entón, si me fun decatando e cada vez máis me fun decatando desa conexión que hai os dous mundos e que, en principio, pode parecer que non. A veces teñeme dito, pero como escribes poesía sendo de ciencia, sendo enfermeira, sendo sanitaria, non? E explico yo nun xeito sinxelo, como os explico a vos. Non é tan... Non son mundos tan distintos, O que pasa que o contexto, o marco é distinto, pero quizáis aínda... a veces escribir un poema, eu chorei escribindo algún poema de Alzheimer, pero tamén choro a veces vendo algunha imaxe no hospital e presenciando determinadas cousas, non? Dicía eu que dicíache antes que podo falar da dor todo o que queira, escribir 20 poemas da dor, pero tocar esa dor, tocar unha persoa que está con dor, escoitar que unha persoa se doi, eso hai que ter tamén unha sensibilidade especial. Por iso, sí que pero claro, fono sentindo cada vez máis, porque tamén un madura cada vez máis, un vaise facendo a través dos anos, a través da vida, a través das experiencias, entón non é o mismo, non? E vexo cada vez máis claro, non? Cada vez moito máis claro.
Supoño que tamén en relación co que falábamos nesa primeira hora, non? A túa faceta de escritora tamén pode que che axude a canalizar de algún xeito, como falabas no caso do Alzheimer e de todas as creacións literarias que xurdiron en relación á enfermidade do teu pai, pois igual tamén che axuda a canalizar as túas propias, os teus propios sentimentos e a túa propia dor, non? De algún xeito. E o mellor, corríxeme se me equivoco, igual a túa profesión de enfermeira tamén che axuda a canalizar todas esas sensibilidades que xa se che ve que tes para cos coidados e para coa atención das persoas, non? Esa sensibilidade especial da que ti tamén falabas dicindo que te deches de conta que facía falta estar feita de outra pasta ou de algún outro, dixeches de outras palabras mellores que as miñas, pero vaya, penso que queríamos transmitir o mesmo e igual esa é a vía de dobre sentido, non? Da que nos estás a falar, que tanto nutre para un lado como para outro. A min isto pareceme maravilloso. Sí, evidentemente. Si para ser escritor, o sea, ser poeta, tens que ter sensibilidade, tens que ter imaginación, moita imaginación. Esa imaginación podela aproveitar no campo da enfermería tamén. Hai veces que pois hai que sair de situacións hai que botar mau da imaginación. E xa non digamos da sensibilidade e da empatía, non? Hai que ser moi empático, hai que poñerse sempre do outro lado, non? Para poder entender situacións e para poder dar esas palabras de alento e ese agarimo que hai que dar e tan necesario, non? Entón, efectivamente, un mundo complementa o outro, un mundo axuda ao outro, non? Pois aí queda iso, non? Esa outra resposta tamén xenial e maravillosa. Temos máis cousas, verdad, polo chat? Non me esquezo de que estades por aí, Di Blanca Dieguez de novo. Rosalía, gustaríame que nos leas algunha poesía de Compostela. Case nada, Pero claro que sí, pero non teño agora mesmo aquí ao lado o libro, que lástima. Que lástima, non o teño. Non o teño agora aquí, tendría que moverme a buscalo, o sea, que non te preocupes. Sí. Non te preocupes. Igual podemos pasar a outro comentario. A verdade é que eu sinto, porque podía lelas, claro que sí. Podía ler de algo. Sí. No, levamos uns segundiños. A ver, esperade que veño agora mesmo. Blanca, ao final vas ter a poesía de Compostela. Espérate, porque aquí non hai peticións imposibles. Fixadevos que maravilla. Mentras Rosalía vai a polo libro, precisamente para ler esta poesía sobre Compostela, fixadevos que hoxe no Día Internacional do Libro, que seguro que tamén tedes as vosas celebracións e demais pola vosa zona donde vivides, nos aproveitamos para estar con Rosalía e aproveitamos tamén para, no material descargable, empezar a facer unha aproximación á literatura, a historia da literatura galega, que durará, xa vos digo, un par de semaniñas aproximadamente, porque, afortunadamente, dende que as épocas son mellores para escribir en galego, pois contamos con bastantes escritoras e escritores que fan que saian adiante as letras, os libros e as producións en galego. Exemplo disto tamén é a nosa convidada de hoxe, que creo ademais que xa está por aquí coa súa obra. Sí, por Dios. E nada, e deste ademais en primicia, a autora lendo unha dos seus propios poemas. Bueno, pois vou vos ler o primeiro co que empeza o libro, que leva o título, ademais do libro, Nas rúas de Compostela. É un poema sinxelo, como toda a miña poesía, que é unha poesía moi sinxela, e titúlase Nas rúas de Compostela. Nas rúas de Compostela a chuvia fala coas pedras, o vento acariña as prazas, a lúa deítase nelas, un fermoso manto de estrelas cobre o ceo de Compostela, mentres a Quintana dorme e soña a berenguela. Milleiros de soños percorren as rúas, prazas e fontes, o vento canta rolos, a lúa
contalle contos. Están as pedras espidas nun berce de pedra e chuvia, sen que ninguén se decate, nacen poemas nas rúas. Bueno, espero que lle Que gustara. bonito! Non sei, pronunciádevos polo chat, non sei as persoas que nos escoitan, a min encantoume, ademais non hai nada mellor que a propia autora, non? Para ler a obra e darlle precisamente pois esa prosodia, eses acentos e esas pausas tan necesarias á hora de ler poesía. A min pareceme que é unha obra fermosísima, como todo o que coñezo teu, entón aproveitamos, animamos a xente que nos escoita a tamén a consumir a túa propia obra. Isto de consumir obras pareceme un pouco así feo, non? Pero a desfrutar, mellor dito, das obras de Rosalía. Tedes ademais un catálogo bastante amplo da súa produción e ademais para todos os públicos, como ela ben vos está dicindo ao longo desta sesión. Non sei se temos algunha cousa máis polo chat. Grazas, Rosalía. Emocionoume, diche Blanca. Gracias, Blanca. Gracias a ti. Graciñas, Blanca. Genial isto de este feedback tan rápido. A poeta das nosas letras deste ano, a Luisa Villalta, tamén mesturaba música e poesía, di Blanca Dieguez en relación á próxima celebración das letras. Non sei se ti coñeces moito a obra de Luisa Villalta ou és como a min que non a coñecía moito, ou se formou parte das túas propias referentes, non sei, se queres dicirnos algo sobre isto. Mira, teño que recoñecer que para min era prácticamente unha descoñecida. E, bueno, a raíz de... sobre todo unha recopilación que sacou este Armando Requeixo, o gran crítico literario, pois, bueno, teño de feito ao lado da cama para ler un pouco e reler anaquiños que teño así de tempo, non? Pero, bueno, é unha figura moi interesante, que foi unha mágoa que se nos fora tamén tan nova, non? E para ter en conta, non? Unha poesía intimista, pero a verdad con moita forza, e eu para min era descoñecida, teño que dicir, pásame un pouco como a ti, non coñecía a obra de Luisa, non. Agora estou me poñendo ao día, evidentemente, e mira, vennos moi ben, ademais, e seguirei lendo e poñéndome máis ao día de cousas dela. Xusto iso é o que tamén lles teño dito ás persoas deste curso de Lingua e Literatura Galega, de Lingua e Cultura, perdón, galega, que ás veces, pois, o Día das Letras tamén serve para que se poña en valor, non, a obra de autoras e de autores que están máis agochados, se queres, ou non sei, que descoñecemos máis a súa obra. Digamos que así se mandamos falar de tres referentes literarios, parece que sempre se nos veñen á cabeza as mesmas persoas, digo en literatura, en letras galegas, e hai moitas outras que non se coñecen tanto, pero que sí que están por aí, non? En relación con esta autora da que estamos falando, a que se lle outorgan as letras galegas deste ano, 2024, digamos que sí, que aínda que non era moi coñecida, agora, como está dicindo Rosalía, pois podedes acceder con motivo da homenaxe polas letras galegas, podedes acceder a obras en aberto, a reedicións dos seus libros, a compilacións das súas obras que vos van servir para familiarizarvos máis con unha destas voces tamén moi importantes do panorama galego en relación ás letras. E falábasnos tamén de que levouche a coñecer esta obra Armando Requeixo, que é unha das persoas que tamén en algún momento vai pasar por este curso para falarnos tamén brevemente da grandísima e extensa xa historia da literatura galega. Así que grazas tamén a estas voces que vides participar aquí e mostrar unha realidade diferente a da que eu podo falarlles cada martes, porque só fai enriquecer os contidos, non, ao final. Non sei se temos algo máis por aquí.
Dime. Quería comentarche que Armando xa é un amigo de fai tempo, non o coñecín por Luísa, pero sí coñecín a Luísa por él, porque él fixo unha recopilación da obra increíble, da obra de Luísa, e eso foi o que me achegou aí a él. Eu creo que a voz máis potente para falar de Luísa Villalta agora mesmo é Armando Requeixo. E, bueno, vai vos encantar porque é un orador nato, é unha persoa, aparte de encantadora, bueno, preparadísima e que sabe o que non sabe ninguén. Armando, vades a quedar encantados con él. Pois fíxate que estamos encantados de que pasedes por aquí repito, a abrir esta ventá, non? Ao exterior. Non sei se lle dicía agora que se temos algún comentario máis por aí que non lemos. Di Pablo Enrique que che sae do corazón. Neste caso, vou aproveitar, Rosalía, co teu permiso, para facer un apuntamento lingüístico. Neste caso, Pablo, deberíamos dicir saelle, lembrade esta colocación do pronome átono, saelle do corazón. Pero vaya, entendémoste perfectamente e creo que lle chegou tamén perfectamente a información a Rosalía, non? Gracias. En relación... temos outra. Gustaríame escoitala ler algunha poesía, algunha outra, Lucinda. Tes un público moi exixente hoxe, A ver. Non sei se queres iso, seleccionar algunha ti. A ver. Vamos a seguir, xa que estamos cas rúas. Veña, va. Vamos a lá. Pareceme unha decisión excelente. Sí. Mira, vou ler esta e dicir de Compostela, que fala sobre Compostela, e, sin embargo, está aí a conexión ca aldea, non? Que non son quen de despegarme da aldea, non? E entonces este poema conta un pouco como viñan as mulleres de antes dos arredores das aldeas e como viñan cas cestas cargadas para vender ovos, para vender fabas, para ganar un pesiño, non? A vila, a Compostela, non? E titúlase Petan os zocos nas rúas. Cerra a porta, miña nai, que entra o frío da xeada. Pasa polo corredor e chega ata a miña cama. Hoxe quero dormir cedo, teño que estar descansada. Mañá e ir hasta a vila a vender ovos e fabas. Unha cesta na cabeza, por corredoiras enlamadas, irei cara a Compostela, mentres algúns mozos cantan. Petan os zocos nas rúas, luxados de tanta andaina, solermiños perto a día, na carballeira da Susana. Cerra a porta, miña nai, que entra o frío da xeada. Os cobertores de lá fanme cóxegas na cara. Tamén fermosísimo, moitísimas grazas, Rosalía, fermosísimo poema tamén. E tedes moitísima sorte, temos moitísima sorte de que non nos estés lendo en directo, porque en relación con isto, non sei como é a relación da autora co seu público, é dicir, non sei se tedes suficientes espazos de interacción mutua co público. Mira, depende, eu teño moita interacción con nenos, porque son afortunada en eso. Hoxe pola mañán ao colexio de Oca e pasei unha hora e media, pero increíble, co público infantil. Entón, eu, co público sí que interacciono moito. Non sei se te refieres a se interaccionamos entre nós ou se nós co público. Sobre todo referíame a que de que forma che chega ou de que formas che chegan a resposta do público, non? Non sei, neste caso que che dan comentarios e tal, non sei, de normal, como se conxuga isto? Sí, bueno, de normal, pois, cando vas a algún acto, cando vas a algún cole, cando, a veces nas redes sociais, pois en Facebook, que che comentan, eu non publico casi nunca nas redes sociais, pero a mellor si alguén que presenciou, pois algún recitado, e entonces fancho chegar, non? Máis que nada o meu contacto é bastante directo, sabes? Bastante directo. No que ten que ver cos profes e cos nenos, pois pasou moxe pola mañán, non? E a verdade é que ves as pilas cargadas para a casa, como se suele decir.
Ves con un subidón que dirían pois os mozos de agora, non? Ves con un subidón que che dura días, non? E que te reconforta moito tamén, cando te das conta que chegaches, non? Oxe, eu faleille do Alzheimer aos nenos. E non é un tema difícil para tratar, sobre todo cando che reúnen nenos dende 4 anos a 12, non? Ou a 13. É difícil, non? E, sin embargo, creo que sí, que resultou e que resultou ben. Entón, bueno, quedo satisfeita, digo, bueno, pois, eso era o que pretendía, falar con eles do Alzheimer e desde unha perspectiva positiva e de todo o que eles poden facer se lles cadra ter unha boa con Alzheimer. Pois fíxate que iso debe ser unha das partes, non sei se máis boas ou dunha das boas partes, non, desa profesión túa, o poder ver que as palabras chegan, non, ao público que queres que chegue, e poder, pois, continuar afondando en temas tan serios e importantes como os que falas tamén na túa poesía para público infantil. É dicir, isto creo que xa comentamos na primeira parte da sesión, maravilloso, non? É excelente poder contar con este tipo de activismo tamén. Porque dixen activismo porque supoño que ti seguirías escribindo aínda que ninguén consumira as túas obras, non? Porque o necesitas, pero aínda así que a xente chegue a elas, que o público o que vai destinado chegue a elas, pois ao final cumple un labor, que isto non sempre pasa así, e isto fai que cobre aínda máis importancia ou máis relevancia ao que faz, así que tamén grazas e parabéns. Gracias. Grazas a ti. Creo que temos algunha cousa máis por aquí antes de rematar. Deixanos escritos os 2 poemas na web, son fermosos. Dis que nos deixe o nome, non? Claro, aínda vai tardar en contestar seguramente. Claro. Blanca. Sí. Non nos teño publicados, non. Non te preocupes, con saber, perdoade porque acabades de asistir a unha conversa a 3 que se estaba xestando en contestacións a quen temos polo auricular. Para vos, para as persoas que estades escoitándonos, o que queremos dicir, o que quería dicir Rosalía é que non están publicados en aberto, é dicir, non están nunha web como tal, pero que vos podemos deixar son os nomes, o que vos pode facilitar ela é o nome da obra que pertencen os 2 á mesma e tamén o poema que era, os poemas que eran. Sí, claro, isto é nas rúas, titulas o libro Nas rúas de Compostela, de Edicións Fervenza, vale? E un poema é Nas rúas de Compostela e o outro poema é Petan os focos nas rúas, pero estou segura que se fan co libro vai haber outros que lles van gustar tanto ou máis. Eu escullín ese ora, o de Petan os focos nas rúas, por aquelo que falei da conexión da aldea, non? Pero hai un poema que fala das Dúas Marías, unha historia moi fermosa, das Dúas Marías de Compostela e de alguén que está na Corticela chorando por amor, e hai poemas moi variados aquí. Fixadevos que temos ademais aí en pantalla maravilloso labor este curso é xa 3.0. Maravilloso que tedes aquí a páxina de Edicións Fervenza, onde podedes buscar precisamente estas obras de Rosalía. Incluso en calquera das ferramentas que vos deixamos penduradas ou na súa propia páxina, páxina de escritora que tedes no material descargable, podedes acceder ás súas obras e podedes, por suposto, mercalas. Lembradevos tamén que mercar, non, literatura e contribuir á difusión e bueno, pois, o consumo. Sáeme todo o tempo a palabra consumo, non sei moi ben por qué. O consumo de literatura tamén axuda a que as escritoras e os escritores continúen a facer o seu labor. É moi importante tamén esa parte, non? E quería preguntarche, Rosalía, así xa de forma, pois, a título persoal meu, se algunha vez, ou se en moitas ocasións, ou non sei con que frecuencia, se levas a túa poesía ao teu labor como enfermeira, é dicir, no sentido de se utilizas, se lees ou se levas as túas obras, se recomendas as túas obras ou as deixas ou as ofreces ás persoas
pois, pacientes, doentes e demais coas que tratas a diario. Non, eso sí que non fixo nunca. Si me ten pasado de algún acompañante ou algún paciente de, ao mellor, recoñecerme, porque viron pois unha nota de prensa ou unha foto de prensa do fin de semana ou da semana anterior e dicir, non será vostede a escritora que... Eso sí me pasou, non? Pero non o levei nunca. Ese é un mundo que, evidentemente, no meu interior están conectados e o outro é outro mundo, non? Complementanse, como dixen, pero unha vez que cruzo a porta de entrada ao hospital, pois son enfermeira, agora mesmo supervisora, pero son enfermeira. Teño esas armas que son fundamentais, que me sinto afortunada para poder utilizalas, incluso a imaginación moitas veces, agora, sobre todo como supervisora, que teño que a veces estar verme en situacións un pouco complicadas e onde a imaginación xoga un bo papel, non? E axuda moito, é unha boa arma, non? Para sair. Entón, aí, hoxe vou meia hora de noite, despois a traballar e serei enfermeira. E ao mellor as 4 da mañá, pois, escribo un poema. Que maravilla. Que, por certo, claro, para quen nos está a ver do outro lado, están comezando a tarde, aproximadamente, pero nós estamos rematando o día, que vos lo digo sempre, entón, dobre esforzo teu, Rosalía, agradecerche unha vez máis que esteas esta tarde con nós, porque entras a traballar agora ben tarde, tivo ademais que cambiar quendas e demais para estar con nós. Pago a pena. Pago a pena. Moitísimas grazas. Pero é curioso porque sí, que me meterei ali e serei supervisora, enfermeira, pero ao mellor ás 4 da mañá, se o hospital está tranquilo, estou escribindo uns versos. O sea que mira hasta que punto teño mesturados os dous mundos, non? Sí, pero iso é unha maravilla, non? É algo que, ademais, para quen te observamos dende fora, que ás veces malamente podemos facer unha cousa, pois ver este multitask, esta multitarefa túa, é algo apaixoante. Algo maravilloso. E antes de que nos vayamos, que nos quedan escasos 3 minutos, gustaríame que nos fixeras unha recomendación. Se queres da túa propia obra ou outras obras que a ti te marcaron, poden ser de poesía ou de literatura en xeral, que se queres nos podes recomendar. Digo isto porque todas as semanas, ou case todas as semanas, lles facemos unha recomendación literaria á xente que nos segue. Entón, aproveitando que estás hoxe aquí polo Día do Libro, e que podes facernos ti unha propia recomendación da túa obra, pois aproveitamos para pedircha. Se queres, aparte dunha da túa obra que xa nos recomendaches as Rúas de Compostela, e tamén supoño que da que falaches que é máis especial para ti, a última que escribiches relacionada precisamente co Alzheimer, se queres podes dicirnos unha en especial ou calquera outra cousa que se che ocorra. Vai al lío, acabo de meter, espero que me entenderas. Sí, perfectamente. A mí non me gusta nunca recomendar, pero porque ademais creo que hai xente que moito máis que máis preparada para recomendar certas lecturas, non? Pero se teño que recomendar da miña, pois recomendaría As Rúas e o último, o de Cando a Voz esqueceu o meu nome, non? Aínda que hai xente que encántalles Camelias de Amor. Bueno, eso xa depende, non? Despois, xa sin ser de poesía, dende logo, se alguén dos que nos estén escoitando non liu Memorias dun neno labrego de Neira Vilas, para min creo que é imprescindible lelo. Creo que é un libro que sí que paga a pena, que sí que hai que ler, aí sí que o recomendo, de cheo. Memorias dun neno labrego, sí, porque Neira Vilas aí conseguiu dignificar a xente da aldea, dignificarnos, darlle a dignidade que moitas veces se perdeu ca xente da aldea, non? É unha obra maravillosa, de feito, é a obra máis reeditada e publicada en moitísimas linguas, non? Eu recomendaría iso. Despois, con tal de ler, eu creo que sobra hoxe en día material para ler, desde os clásicos de sempre. Eu ainda hoxe, ainda leo moito, sigo lendo a Lorca, moitísimo, que teño pasión por Lorca, non?
sigo lendo a Benedetti e, bueno, os clásicos de sempre, e logo hai xente nova que evidentemente que paga moito a pena ler. Se alguén lle gusta a literatura infantil, pois García Teixeiro, se non o conocen, Antonio García Teixeiro é unha persoa increíble tamén para ler, para meterse na obra. Pero hai moitas escritoras e escritores ahora noveles para de literatura que se vos metedes nas redes atoparédelos que escriben de maravilla. Galicia está nun bo momento para a ese nivel, va. Pero bueno, creo que Memorias é para min imprescindible que o leades. Totalmente, iso iba a dicir, non te ia a tallar para outra cousa, senón para corroborar. Eu coincido con Rosalía, penso que as achegas que trouxeches están moi ben traídas, é redundancia, pero tanto as Memorias dun neno labrego como, sobre todo, na obra de Rosalía, eu a que coñezo desas tres, cando a vou esqueceu o meu nome, penso que é unha obra que tamén debedes pasar por ela, sexa cal sexa a vosa idade, porque é unha obra para todos os públicos, penso que é unha maravilla, agradecerche dende aquí o teu labor, unha vez máis, e aí vos quedan esas recomendacións e esta charla maravillosa con Rosalía. Pola nosa parte, temos outro comentario. Grazas, mulleres, foi unha sesión fermosa. Gracias, Blanca. Exacto, grazas para ti. E grazas a todos e a todas e a ti, Noelia, especialmente tamén. Claro que si, foi un placer, un auténtico placer, de verdade. Que vou agardar aquí na miña caixiña das fermosas lembranzas, como digo eu, aí vai quedar este día. Alégrome moitísimo porque para nós, para min especialmente, tamén foi unha maravilla compartir este anaquiño contigo e desexo que todo che vaya moi ben, que teñas moita sorte en todo o que faz e que sigas con estas túas e máis, seguramente, facetas maravillosas. Agardamos seguir lendo a túa obra e agardamos que sigas traéndonos tanta luz, non? E tantas boas palabras sempre que as compartes coas persoas. Así que grazas, Rosalía, por estar aquí, grazas a todas e a todos vos por estarnos escoitando e, sen máis, pois, vémonos o vindeiro martes. Espero que disfrutarades moito desta sesión tanto como nos o fixemos dende aquí. Graciñas. Benvidos a este voo con destino a Galicia. Recordámoslles que agora dispoñen de toda a axuda necesaria para retornar á súa terra de orixe nun só lugar. A Estrategia Galicia retorna. Conta con nós. Benvidos a casa.